Ben, a oposición contra o Real Decreto 954/2015 de 23 de outubro que regula ou máis ben prohíbe a indicación, uso ou autorización de dispensación de medicamentos e produtos sanitarios de uso humano por parte de enfermeiros e enfermeiras só está a servir para crear unha guerra entre os colexios profesionais médico e de enfermería. O regulamento impide aos enfermeiros e enfermeiras traballar con asilidade porque exixe unha autorización médica individual e nominativa antes de usar un fármaco. Só poden facilitar medicamentos nunha acreditación cunha acreditación e uns protocolos que aínda non existen. A polémica céntrase no artigo 3.2 que di textualmente que será necesario para que o ao personal de enfermería poda levar a cabo actuacións de medicación, será necesario a prescripción médica do correspondente profesional para que esta a poda empregar. A aceptación do artigo 3.2, tal cal está redactado, implica que actualmente o personal de enfermería tería que deixar de realizar moitas das funcións que realiza de xeito autónomo e que non é factible a día de hoxe asumir esas funcións polo persoal médico. A parte de non ser asumible polo persoal médico en función pois, dos propios ratios e da carga de traballo, é totalmente ilóxico utilizar persoal médico, contratar persoal médico para facer funcións que realmente en toda Europa está realizando personal de enfermería. O Real Decreto non está a afectar a prestación de servicios da saúde porque os profesionais da enfermería seguen a actuando no seu día a día como viñan facendo antes do Real Decreto, polo que é imprescindible adoptar as medidas necesarias para que lles garanta seguridade xurídica, posto que o atender os pacientes como os viñan facendo acaban tendo problemas de seguridade xurídica porque ora a lei lles impide atender a estes pacientes e o Sergas non fai nada. Simplemente deixa que as cousas ocorran hasta que aparezca o problema. Cando aparece o problema, seguramente quen será sancionado e quen será culpable será o persoal de enfermería e non o propio Sergas, que impide que o persoal poda desempeñar o seu traballo a través de aplicación deste Real Decreto ou que o impide tamén coa escasa contratación de persoal de enfermería. Dende logo, quen impuxo este Real Decreto descoñece totalmente o sistema sanitario e a sanidade do noso país. Pero que é máis sorprendente o desprezo que este Real Decreto amosa pola profesión da enfermería e a súa contribución á mellora do sistema sanitario. Así, o Gabinete de Estudios do Consejo General de Enfermería de España, no seu informe sobre recursos humanos sanitarios en España e na Unión Europea 2014, recolle que en Europa hai un 29,06% de médicos fronte a un 70,94 de persoal de enfermería, unha distribución 70-30, 70 de enfermería, 30 de persoal médico, que é a que se considera eficiente para os autores do estudio. De media na Unión Europea, dos 28, hai uns ratios de 811 enfermeiras ou enfermeiros e 322 médicos por cada 100.000 habitantes. En Galiza, os ratios son de 501 enfermeira, é dicir, 300 enfermeiras menos por cada 100.000 habitantes que en Europa e 425 médicos, é dicir, 100 médicos máis de media que en Europa. É dicir, estamos contratando persoal facultativo para facer o traballo de enfermería. E, polo tanto, é unha auténtica política absurda. Parece evidente que o persoal de enfermería pode asumir moito máis traballo, moitas máis responsabilidades coa súa formación, porque así están facendo en Europa. Sin embargo, no Estado español parece que se quere denigrar a profesión de enfermería a unha subprofesión dependente totalmente de medicina. Porque a sanidade é moito máis que a medicina, a sanidade é moito máis que a cirurxía, a sanidade implica atención diaria ao paciente, atención tamén psicolóxica ao paciente e tamén atención ás familias que acompañan a estes pacientes, algo que non fai o personal médico, que pasa unha visita que dura 5 ou 10 minutos como moito, pero o resto de a xornada cando están no hospital son atendidos por personal de enfermería que é quen coñece realmente o paciente, as súas familias
familias e os problemas implicados na mesma. É imprescindible poñer os pés no chan e non empezar con estas tonterías de decretos, estas locuras de mentiras que vostedes soltan sobre a realidade sanitaria, unha realidade que só existe para vostedes, e dá cabida en este debate a toda a sociedade. É necesaria a participación da sociedade para conseguir o sistema sanitario que queremos. E ademais, con un persoal de enfermería a quen se lle realmente reconezan as funcións que poden realizar en función da súa formación, teríamos un persoal médico con máis tempo para atender os doentes, máis tempos para investigar, máis tempo para estudar, un persoal médico que fixera realmente o traballo do persoal médico e non que se dedicara a facer traballo de enfermería. E xa para rematar, estou fora de tempo, se eu sei presidente, pero quero facer mención tamén a esa invasión de competencias, porque en este goberno da Xunta xa non é que o goberno se niga a reclamar competencias constantemente, sino que ademais renuncia voluntariamente ás poucas que ten. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo